Moi pouca. E aí volven a perder un balón. Toca Javi Guerrero de primeiras. Aparece Vitolo, corre detrás del Roberto Lago. Esvara Vitolo. A pelota é para o Celta. E o árbitro que pita falta. Ollo. E cartón amarelo. Pero para falta Roberto de qué? Lago. Uf. Pero qué falta se acaba de inventar. Qué desastre de arbitraje. Sí, desastroso. Qué desastre de arbitraje. A ver, hay Vitolo. Aquí, qué falta acaba de pitar. Qué barbaridad. Hombre, teníamos as dúbidas, queríamos ver unha repetición por si tocara a Roberto Lago. Qué barbaridad. E aí está, vemos ao técnico das Palmas. Aí con Jonathan Viera. Bueno, situación complicada para o Celta. E se resumimos, gol das Palmas foi fora de xogo, penalti a Bermejo que non pitou, e agora esta xogada. E a expulsión de David García. A expulsión de David García. Qué barbaridad. Bueno, pois ollo que aí ten especialistas as Palmas. 1, 2, 3, 6 xogadores na barreira que coloca Sergio Álvarez. Está Javi Guerrero, está Momo. Ollemos que vai ser Momo. Aí vai o lanzamento de Momo. Gol. Gol das Palmas. O balón tocou na barreira. E as Palmas fai o segundo. Pois en tempo xa de compensación. En tempo engadido, Momo fai o 2-0 no minuto 46. As Palmas marca o segundo. Desesperado Sergio Álvarez, unha falta que se inventou o árbitro. Lanza Momo e volver a repetición. A pelota toca nun xogador da barreira do Celta e vais ao fondo das redes. Esto non se pode decir outra cousa que mala suerte. Mala suerte por primeiro por a falta. Sí. Despois porque ainda ten mala sorte nese rexeite. Creo que Bermejo